Ola, que tal? Benvidas, benvidos un día máis a estas aulas de Lingua e Cultura Galegas. Estamos encantadas unha vez máis de darvos a benvida a estes pequenos espazos onde compartimos experiencias, coñecementos, sobre todo en lingua e cultura galega. Como xa ven sendo habitual, hoxe tamén vos traemos un vídeo onde introduciremos de algún xeito os contidos que guiarán a sesión de hoxe. No caso concreto do vídeo que inicia a clase desta tarde, a quen temos é unha muller, de novo, protagonista da historia coa que imos traballar posteriormente. Neste caso, esta muller chámase Maruxa Grande de Sobral. Como vos estaba comentando, ao longo da sesión falaremos sobre máis detalles da súa vida, pero para iniciar, para empezar, para introducir este tema, veredes un vídeo dela onde, ademais de ver o seu bo facer na música tradicional, veredes tamén a técnica exquisita coa que pode manexar os instrumentos tradicionais. Sen máis dilación, dentro vídeo e seguimos falando nun intre. Pois, benvidas de novo, excelente a chega deste vídeo de Maruxa, da que falaremos posteriormente. Fixadevos que neste caso, o vídeo tiña unha característica que nos vai axudar moito no debir da sesión de hoxe, non? A característica é que se entendía moi ben as coplas que cantaba ela e isto axudanos tamén a explorar máis pormenorizadamente esas formas dialectais das que xa vimos falando nas ocasións anteriores, como seguro que xa vos vai resoando. Neste caso, tal e como introducíamos anteriormente, o lugar ao que pertence Maruxa é Cortellas. Neste caso, Cortellas pertence a Soutomaior, na provincia de Pontevedra. Sabedes que
xa falamos desta cuestión en días pasados, pero Soutomaior pertence á comarca de Vigo, que tamén está formada por outros lugares que algúns xa foron lugares protagonistas nestas sesións das tardes dos martes. Neste caso, nunca viaxamos ata Cortellas, pero facémolo hoxe para presentarvos este lugar nesta contorna, non, de Soutomaior, que ten este preciosísimo castelo tamén de vital importancia na historia de Galicia, como veremos posteriormente, e que tedes aquí recollido nesta imaxe. Como lugares de interese, non podía ser doutra forma, o Castelo do Soutomaior, que data do século XII, diremosvos que está en perfecto estado de conservación debido a que recibiu bastantes reformas, non? E ademais foi moi coidado porque estivo habitado ata hai non pouco tempo, pero digamos que sí, na época na que se deshabitaron estes espazos, pois o Castelo de Soutomaior seguiu habitado durante moitos anos. Isto foi posible grazas a figuras de interese que hoxe coñecemos, non, na tradición e na cultura galegas, tales como Pedro Madruga, que seguro que vos resoa de algo, ou María Viñals, que neste caso seguro que é un deses nomes que están máis esquecidos ou máis invisibilizados dentro da nosa historia, pero que hoxe en día xa volven sair a flote de algunha forma para reivindicar o seu espazo e o seu peso na historia. No caso do primeiro, Pedro Madruga, seguro que coñecedes polas revoltas irmandiñas. As revoltas irmandiñas que sucederon alá polo século XV en Galicia, onde precisamente as persoas máis dedicadas ao campo, non? Dedicadas a labrar as terras, a vivir dos produtos que produce a terra, pois decidiron reivindicar o que lles era xusto, que eran pois uns prezos polos seus produtos, unhas condicións de traballo máis dignas, un reparto máis equitativo. Simplemente o que querían era reivindicar o seu labor nese espazo que ocupaban na época galega na que habitaban. Que aconteceu? Pois que, obviamente, como sempre que acontecen sublevacións populares, pois a nobreza quixo mitigalas, non, de algún xeito. E unha destas persoas fundamentais na mitigación das revoltas irmandiñas foi Pedro Madruga. Pedro Madruga o que conseguiu foi, era un nobre, non, galego moi importante, cunha orixe pois peculiar da que poderíamos falar moitísimo tempo, cunha orixe bastante peculiar para ser un nobre da época porque tiña unha procedencia un tanto peculiar, como vos dicía, xa que os seus pais neste caso non eran os dous nobres, entón pois era un nobre bastante peculiar, pero que se fixe un oco importantísimo na historia do noso país neste caso. Direivos, retomando a historia coa que estaba iniciando esta narración desta tarde, direivos que no caso de Pedro Madruga o que fixo foi recolectar un exército de persoas nobres, non só daqui da nosa comarca, senón tamén de Portugal, do norte de Portugal, que lle axudaron a combater esa segunda revolta irmandiña neste caso. Pedro Madruga vincúlase ao Castelo de Soutomaior. Por qué? Pois porque se vincula coa familia do Soutomaior. Neste caso, a familia do Soutomaior era unha das familias máis poderosas, senón a máis poderosa da época da Baixa Idade Media, neste caso. Posteriormente, a seguinte figura que destacamos aquí nas figuras de interese sería María Viñals. En este caso falamos dunha muller que é unha muller da nobreza, unha muller con digamos, poder adquisitivo importante para a época, que xa no século XIX habitou o Castelo de Soutomaior porque os seus pais vivían aí, e neste caso era unha muller nobre que foi considerada a primeira feminista desta zona porque reivindicou ideas sociais feministas e demais dende unha posición de nobreza. Algo tamén bastante extraño ou bastante diferente, non? Para o que estábamos acostumadas e acostumados nesa época. Estas dúas figuras moi relevantes tamén hoxe en día na historia de Galicia. Sobre as festas de celebracións, como sempre vos damos algún pequeno apuntamento. Neste caso destacamos a Festa da Ostra de Arcade. Se ides pasar por aquí, se ides vir de visita, ides vir facer turismo, que espero que así poidades facelo en algunha ocasión, pois lembrade que tedes que visitar de forma obrigada o Castelo de Soutomaior e se podedes, pois se cadrades en datas que se adoita facer a finais do verán, se cadrades en datas coa celebración da Festa da Ostra de Arcade, tampouco perdades esta festa gastronómica que é, a verdade, unha maravilla.
Perdón. Neste caso, sabedes que ademais as festas gastronómicas son unha constante en toda a xeografía galega e se non tedes, pois, imaginadevos por datas, se non vos coincide a festa da ostra, probablemente vos coincida con outra festa gastronómica que tamén son un momento ideal para coñecer a cultura galegas a través, neste caso, da gastronomía. Sobre o Castelo de Soutomaior, que antes non o dixen, hoxe en día non se atopa habitado, pero sí que se reserva pois para visitas e para eventos. O que máis destacamos do Castelo de Soutomaior, a parte do seu excelente estado de conservación, son, os seus xardíns, neste caso. Adoitamos pois atoparnos aí con bodas e calquera outro tipo de eventos, aparte de visitas que pode facer a xente de a pé en calquera día que estea aberto. Recomendación moi importante que se pasades por aquí, pois que non perdades esa visita. Ben, sobre lingua e sociedade, que vos conto? Pois algúns datos. Como vedes, Cortella pertence ao bloque occidental. Do bloque occidental xa falamos aquí nalgúnha ocasión anterior e sabedes que para consultar as características de cada un dos bloques tedes directamente enlazado nesta diapositiva a páxina web, o recurso web onde podedes consultar as características dos bloques, ver textos e escoitar audios relacionados coa fala de cada unha destas zonas. Neste caso, bloque occidental xa saiu aquí, como vos dicía, pero xe temos unha peculiaridade que nos vai axudar nestas cuestións de lingua e sociedade, non? De dialectoloxía, neste caso. Cal é a peculiaridade? Que no vídeo de Maruxa, que introducía esta sesión, no vídeo de Maruxa podemos observar, podemos escoitar trazos concretos do bloque occidental. Podemos escoitar, no seu caso, a ausencia de seseo, podemos escoitar algúns finais en e podemos escoitar outras características que non volas vou resolver eu, senón que vos animo a que volvades visualizar o vídeo noutra ocasión e poidamos comentar estas características nunha das titorías que temos despois das clases. Neste caso, algúns apuntamentos sobre a dialectoloxía e sobre a lingua e sociedade do bloque occidental. Direivos que na provincia de Pontevedra, como xa medio comentamos nalgúna ocasión anterior, observamos unhas das porcentaxes máis baixas de galegofalantes habituais de Galicia. Que son galegofalantes habituais? Pois xente que emprega a lingua galega, neste caso, como lingua vehicular habitual. Significa que non coñezan galego? Non, significa que coñecen, pero significa que non o empregan. En este caso, pois, repito que temos unha das porcentaxes máis baixas de galegofalantes habituais. Tamén se dá esta característica pola situación xeográfica, non? Digamos que neste bloque occidental a desgaleguización é bastante grande. A parte diso, direivos que o galego nesta zona, neste bloque occidental en xeral, pero en concreto tamén nesta área pontevedresa, adoita ser unha L2. Que é unha L2? Unha lingua dúas, digamos. Unha lingua dúas, unha L2, é unha lingua que se coñece, pero que apenas se usa. E non só iso, senón que esta L2, neste caso, ten a peculiaridade de que é unha L2 adquirida na escola, adquirida no ensino. É o que acontece co galego nesta zona de Galicia. Que consecuencias ten isto na lingua e na sociedade? Pois, por unha banda, que a normativización da lingua funciona ben, porque se explica nas escolas, nos institutos, nas universidades, nos centros de ensino en xeral, ensínanos a falar e a escribir galego, pero despois non se representa isto nos usos, non? Polo tanto, existe un coñecemento teórico, pero non existe un funcionamento, unha operación práctica, que é o que máis nos interesa en realidade en materia de lingua e sociedade neste caso. Para saber un pouco máis, datos. Dígovos aquí, só o 42% do estudantado di ter aprendido galego na familia, isto é unha porcentaxe bastante baixa, significa que a transmisión interxeracional está prácticamente rota, no sentido de que o 42% é unha porcentaxe moi baixa para unha transmisión idiomática. E, alén diso, diremos que o dato co que contrastamos é que o 83% di que aprende español na casa. Entón, a intercomprensión e a comprensión e a utilización poden estar correctas na gramática escrita, por exemplo, pero cando temos que falar de uso de datos
reais, pois isto non se corresponde, principalmente porque, como vos dicimos aquí, a transmisión familiar, neste caso interxeracional, está pois moi descompensada. Seguimos, pois, con estas cuestións que nos levan ao longo desta tarde de martes e direivos, pois, algunha curiosidade máis. Cortellas era o lugar que iniciaba esta presentación de hoxe, precisamente porque a muller que tiñamos como protagonista do vídeo era Maruxa das Cortellas. O seu nome é oficialmente Maruja Grande de Sobral. Tedes aquí a súa data de nacemento, bueno, o seu periplo vital, non, en anos, e tradicionalmente coñecémola como Maruxa das Cortellas neste caso. Sabedes que tamén falamos algunha outra ocasión que moitas veces os apelidos das persoas cóllense directamente do lugar no que nacen, non? En este caso que temos é case un alcume. O caso de Maruxa das Cortellas é máis un alcume que un nome. Por que é importante esta persoa para a nosa tradición musical, para a nosa tradición popular galega? Pois porque está considerada como unha das grandes tocadoras de pandeiro de Galicia. Seguro que puidestedes aprecialo tamén no vídeo con esa cuestión da técnica que eu tamén vos introducía ao comezo. E non só iso, senón que Maruxa está considerada como unha figura simbólica, tal e como recollemos esta diapositiva, simbólica na revitalización, neste caso, da música tradicional galega, especialmente no que se refire ou no que respecta ao papel das mulleres na transmisión oral e musical. É unha peza fundamental nas recollidas desta zona, nas recollidas de coplas e demais dentro da música tradicional galega. Polo tanto, debemos tamén darlle o espazo que merece no recoñecemento dentro da música tradicional. Ben, e seguimos sobre o vocabulario. Neste caso traémosvos vocabulario relacionado coa casa. Para que traemos esta sección de vocabulario? Pois para intentar axudarvos a que esas creacións en lingua galega que vos animei a facer noutras ocasións, pois poidan estar nutridas de alguna forma destas outras cuestións máis técnicas ou máis gramaticais, non? Creo que o día pasado vos dixen que estaría moi ben que nesa hora neses minutos que temos de coloquio, de titorías e demais, que poidades presentarvos, por exemplo, así que podedes ir utilizando tamén estes novos coñecementos para empregar se así o vedes necesario. Que destacamos desta diapositiva? O primeiro, a súa disposición. Vedes que, como sempre, temos unha imaxe na parte esquerda e na dereita temos a lenda desa imaxe. A imaxe está numerada do número 1 ata o 37 e, polo tanto, cada un deses elementos que está numerado correspóndese cunha palabra léxica en galego. A maioría probablemente sexan equivalentes en galego e no voso idioma ou probablemente teñan unha galeguización que é bastante accesible, non, para todos os públicos. Polo tanto, destacarei algunhas palabras que poden ser diferentes ou que poden causar máis confusión. Destaco neste caso o número 6, que se chama chanzo, que ten ese significado de cada unha das partes, cada unha das alturas que ten unha escaleira, que é xusto o número anterior. A palabra chanzo ten a peculiaridade neste caso de que é extensible a todos os tipos de escaleiras, sexan do tipo que sexan todas estas etapas ou todas estas elementos nos que apoiamos os pés, sempre se van chamar chanzos. Destacamos tamén o número 12, que sería a vasoira. A vasoira é ese elemento de limpeza, non? Que comprende unha unión de fibras, neste caso, que ao ser arrastradas por unha superficie, pois axudannos a recoller desperdicios de calquera tipo. É certo que nos, no galego oral normativo incluso, non lle doitamos chamar vasoira. Moitas veces o que facemos é chamarlle escoba, porque tradicionalmente sí que había unha distinción entre escoba e vasoira. Na miña casa, por exemplo, que é da área pontevedresa, a escoba é a escoba actual, digamos, a que está feita de forma máis sintética, en masa e demais, e a vasoira é ese elemento que está feito pois por pallas, por erva seca, e que se facía de forma máis tradicional, manufacturada, non, nas casas, e que servía tamén para limpiar, sobre todo, borralla, non? Ese no caso da miña casa. Noutros lugares de Galicia, sí que se ten esta distinción, pero mellor os usos son diferentes ou o que sexa.
É certo que se imos ao dicionario da Real Academia Galega, o que imos atopar é vasoira, pero sabede que temos tamén outros usos nos que podemos chamarlle igual escoba. Máis cousas que poden ser destacables nesta diapositiva. Destacamos o 21, dende o meu punto de vista, vaya, que é a pía, é ese lugar do baño, neste caso do cuarto de baño ou do aseo que tedes aí tamén no 18, onde pois lavamos as mans, por exemplo, lavamos os dentes e demais. A pía, neste caso, correspóndese tamén con esa outra pía que seguro que tedes en mente, que é a pía bautismal, por exemplo, ou eses lugares onde abrevan ou se alimentan tamén os animais. Este substantivo serve para todas estas acepcións, neste caso. Segundo o contexto, pois referirémonos a unha cousa ou a outra. Paso a seguinte diapositiva, que segue a ser de vocabulario neste caso, e, pois, neste caso destacaremos o mellor almofada, no número 29, que, aínda que comparte forma morfolóxica prácticamente idéntica co español, destacamos que aquí sí que mantemos ese F no medio da palabra en lugar do H que tedes en español neste caso. Sobre o resto, creo que se poden equivaler prácticamente de forma idéntica en galego e en español, pero aínda así, se tedes algunha dúbida, o primeiro podedes consultala despois na parte de titorías ou, senón, utilizar outros recursos lexicográficos tales como o Dicionario da Real Academia Galega ou o Buscatermos. O Buscatermos para aquí non vos vai a ser moi útil. O Portal das Palabras, mellor dito. Calquera das dúas, Dicionario da Real Academia Galega ou o Portal das Palabras, van vos ser de moitísima axuda para atopar a definición de cada unha destas palabras e o seu uso en contexto, esencialmente. Continuamos, pois, con outro para saber máis. En este caso, pregúntovos, como podemos, é unha pregunta retórica en realidade, cales poden ser as características dunha casa? Como podemos definilas, non? A través da escrita en galega, as características dunha casa neste caso. Pois unha casa pode ser grande ou pode ser grandísima. Pode ser pequena, pode ser pequerrecha ou pode ser pequenísima. Pode ter tamaño medio, pode ser acolledora ou non, pode ser moderna ou non, pode ser tradicional, polo tanto, pode ser espazosa ou pode ser cómoda. Pode ser un feixe de cousas, por iso eses 3 puntos suspensivos no último, pero vede que todos estes adxectivos poden facerse extensibles, neste caso, a calquera outra cuestión que queiramos describir. Por exemplo, eu podo utilizar grande, grandísima ou grandísimo, ou pequena, pequenísimo ou pequerrecho para un libro, por exemplo, para un gato, para o que queirades, o que se vos ocorra. E fixadevos que cada un destes adxectivos ou sustantivos teñen todos flexión de número de xénero. Como realizamos a flexión de xénero de número en galego? Pois a flexión de xénero, esencialmente, cambiando os morfemas a, que son femininos, por morfemas o, que son masculinos. Por exemplo, pequena por pequeno, pequerrecha por pequerrecho, por exemplo, ou pequenísima por pequenísimo. Isto varía en grande, porque non ten flexión neste caso, pero sí que ten grandísima. Grandísima pode ser grandísima ou grandísimo. O mesmo moderna ou moderno, o mesmo que non ten a mesma formación, pero acolledor ou acolledora. Esencialmente, a formación de flexión de xénero en galego faise con morfema a ou o. O normal é que mudemos a por o ou mudemos o por a, da igual, e noutros casos que engadamos directamente o ou a, como é o caso de acolledor ou acolledora. Nun primeiro momento non necesitamos engadir morfema, pero para facer o feminino, sí, acolledora. Se tedes dúbidas sobre isto, preguntade máis. Repito, aquí non só hai características para definir unha casa, senón que hai vocabulario que tamén vos serve para moitas outras cuestións diversas. Alén disto, como podemos situar a casa ou calquera outro obxecto no espazo en lingua galega? Cos adverbios de lugar. Cales son os adverbios de lugar? Son eses elementos lingüísticos que nos permiten identificar, situar un obxecto, nun espazo determinado con respecto á nosa relación como falantes. Eu podo dicir
debaixo de algo, enriba de algo ou detrás de algo, sempre dende a miña perspectiva, non? Probablemente, se o vexo dende outra perspectiva, o que está diante de poida estar detrás de. Sen necesidade de vos confundir con perspectivas ou con outras cuestións máis subxectivas de observación da realidade, direivos que aquí vos queda unha táboa, creo, bastante visual sobre os adverbios de lugar. E aquí temos varios. Debaixo de, para facer alusión a algo que se atopa tapado por algo, non? Enriba de, para algo que está elevado enriba de algo, detrás de, cando está agochado por ese algo, diante de, cando está nun primeiro plano, entre, cando se atopa no medio de dúas cousas, a dereita de, cando está precisamente a dereita de algo, o mesmo que a esquerda de, ou o lado de, se non queremos especificar dereita ou esquerda, ou se non podemos especificalo directamente. E por último temos no centro de, cando temos varias cousas e algunha delas se atopa no xusto centro. Este vocabulario tamén é extensible a calquera ámbito do galego, serve para absolutamente todo. E, ademais, a peculiaridade morfolóxica neste caso é que se trata de palabras invariables, é dicir, debaixo de, enriba de ou detrás de ou calquera delas, non varían segundo o contexto. Non teñen, ademais, flexión, digamos, nin de xénero nin de número neste caso, porque son precisamente adverbios de lugar neste caso. Se hai algunha dúbida, escribidema no chat. E por último, para pechar a sesión teórica de hoxe, deixámosvos unha recomendación. Como o día pasado falamos deste recurso que vos deixei por aí, que era a galega, deixámosvos aquel recurso onde vos dicía, seguro que lembrades, que podedes acceder a contido audiovisual en galego. Dentro dese recurso, hoxe ven moi o conto, ven moi fiado, non, co tema de hoxe, un programa precisamente que temos aí colgado en a galega, un programa que existe, dentro da nosa oferta audiovisual, neste caso, que se chama Que Casas. Non sei se tedes o homólogo no lugar onde vivides, pero é un programa, un formato de programa que se repetiu en varios lugares onde se van coñecer casas de persoas pois por dentro. Poden ser casas que son características porque son moi antigas, porque son moi grandes, porque son, non sei, domóticas, porque son casas con unha característica concretísima e peculiar. E, pois, aparte de ver as casas de xente concreta, de ver os paisaxes galegas e demais, podedes ver, sobre todo, estruturas e formas de casas galegas. E podedes ver tamén, moitas veces, como se integran esas novas construcións na propia orografía e na propia forma de estrutura de galegas, de Galicia neste caso. Moi recomendable, é un programa en aberto que está en galego, que ademais é bastante distendido, que non tedes que prestar demasiadísima atención e co que podedes aprender e afianzar moitísimo vocabulario, non só do que vimos falándonos aquí, senón que podedes coñecer palabras novas e, polo tanto, serve tamén como un input lingüístico para que podades seguir aprendendo. Agardo que vos gustara esta primeira presentación teórica e espero tamén que teñades moitas preguntas para esta segunda parte. Ata agora! Miña nai pensa que estou ben. Deitado na casa nova e ando por aquí adiante, conseguindo outra nora e ando por aquí adiante, conseguindo outra nora. Miña nai é cuilleira. Meu pai cazador de lebres, eu como son fillo deles, son xa amigo das mulleres, eu como son fillo deles, son xa amigo das mulleres. Por cantar e por bailar
Benvidas, benvidos de novo. Este vídeo que tivemos a oportunidade de ver agora precisamente chegaba de Cataluña, chegaba en concreto da Irmandade Galega de Rubí. Dende aquí tamén agradecerlle ás persoas que colaboraron para o gravar, que o teñan enviado. Xa sabedes que funciona tamén a modo de transición cara a esta segunda e última parte da nosa tarde dos martes, non? Neste caso, non sei como está desde participativas e de participativos a través dos comentarios, pero aproveito para lembrarvos, mentras vos animades a escribir e demais, aproveito para lembrarvos que na páxina web de Galicia Aberta, que podedes entrar a ela a través do buscador de Google, por exemplo, poñendo Aula Galicia Aberta, podedes acceder aos materiais das sesións que temos aquí cada martes. Non só a presentación coa que eu dirixo un pouco os contidos da clase, senón que tamén tedes acceso aos vídeos unha vez sexan emitidos. Isto digo porque é importante que poidades ter acceso a ese repositorio de presentacións onde tedes o vocabulario necesario para empezar a elaborar estas producións en lingua galega das que vos falaba, o último día. Hoxe, xa a séptima sesión, aínda que sabemos que estamos entrando en temas de gramática, vocabulario e demais, xa temos algunhas cuestións relevantes e importantes que vos poden axudar a empezar a elaborar discursos escritos aquí a través do chat. Non sei se hai algún comentario xa por aí que poidamos traer a esta primeira parte. Creemos que non hai aínda moita cousa aquí dignos. É unha resposta, non? Alguén xa non tes excusa para aprender galego. Efectivamente, se isto era un chamamento, non? A esta persoa que se recolle no comentario, xustamente son iso, funcionan como iso estas clases, unha achega, un achegamento á lingua e á cultura galegas en forma de pequenas pílulas que se consomen bastante rápido, como podedes comprobar, e que vos poden axudar a botar a andar as estructuras, neste caso gramaticais, sintácticas, morfolóxicas e demais, da lingua galega. Ademais, este espazo de coloquio pois pode permitirnos empezar a falar de cuestións non só gramaticais, tamén comentar temas de cultura e demais, e xa que estamos saudando e que vin así algún comentario de esguello, xa que estades saudando, dando as boas tardes e demais, direivos unha curiosidade da que aínda non falamos. Pode que algunhas de vos as saibades e pode que algunhas outras persoas non a coñezan. É que a forma máis habitual de saúdo en galego adoita ser, como seguro tamén o é para vos, o hola. Neste caso, cando nos dicimos hola en galego, cando nos o escribimos, mellor dito, facémolo sen SH inicial que sí que mantemos noutras linguas como o español. Entón, cando eu quero saudar a alguén de forma, pois, tanto formal como coloquial, en realidad este saúdo serve para os dous rexistros. Se eu quero saudar a alguén en galego, direille hola sen H. Que acontece con isto? Ou cal é a cuestión que sempre se xera en relación a esta ausencia do H na palabra hola para saudar? Se cando nos referimos a estes movementos do mar, se non lles chamamos desta forma. Non, cando nos referimos a estas olas do mar en castelán, en galego referímonos como ondas. Por iso non temos necesidade de romper de ningún xeito esta homografía, non? Que se produciría entre o ola de saúdos e ese elemento do movimento do mar e demais. Polo tanto, recapitulando, saúdo en galego, ola sen H, para referirnos ao mar, onda. Isto é o que difire tamén con respecto a outros idiomas que poden ser moi parecidos, probablemente compartan moitísimo vocabulario, como mirábamos antes tamén no tema da casa, ou nalgúnas outras temáticas ou clústeres temáticos que podamos ver en sesións posteriores, pero hai outras cuestións nas que sí que difire. E precisamente nesas diferencias, nesas diverxencias de algún xeito, é onde se marcan as diferenzas lingüísticas que rompen un pouco este continuum do que falamos en moitas ocasións, que é tamén materia, non, de interese de moitas ciencias sociais hoxe en día.
Non sei se temos algunha cuestión máis. Ben, temos comentarios en Facebook, dinme por aquí, meu compañeiro, temos comentarios en Facebook, o que pasa que vos os teño que ler eu directamente, porque seguro estades ao tanto de que onte sufrimos onte, as primeiras horas do día de hoxe, sufrimos un apagón, un apagamento, para chamarlle de forma correcta en galego, sufrimos un apagamento eléctrico que durou bastantes horas, o que nos deixou pois completamente incomunicadas e incomunicados, e hoxe, aínda que se restableceu todo de forma moi rápida, a verdade, temos probablemente algúns problemas técnicos que igual influen en que non poidamos pasar directamente os comentarios que estamos vendo no Facebook aquí a sesión de hoxe. Así que vou facer un vistazo, vou botar un ollo sobre o que hai aquí, e aquí temos máis presentacións. Moitas boas tardes. Xa que o poñedes aquí, en galego, a parte de hola, do que falamos hai uns intres, tamén podemos saudar de múltiples formas. Tamén podemos dicir bos días ou dicir boas tardes, e tamén o poderíamos facer, ou boas noites, perdón, segundo a franxa do día na que iramos saudar, a que nos que iramos referir neste caso, e tamén o podemos facer en singular, bo día, boa tarde ou boa noite neste caso. A máis recomendada, en realidade un pouco que vos que irades. Se queredes a miña opinión, a min gustame máis bo día, boa tarde, boa noite, se queredes a miña opinión, repito, e calquera delas, tanto o hola como bo día, bos días, boas tardes, boa tarde, boa noite, boas noites, calquera delas son ben acaídas tanto para a coloquialidade como para a formalidade. Si que é certo que técnicamente hola é un chisquiño máis informal, non? Máis propio da linguaxe máis coloquial, e igual bos días ou boa tarde é algo que reservamos para formalizar máis unha situación comunicativa. Pero calquera das dúas, digamos que non teñen un rexistro marcadamente nin dun lado nin outro. Un rexistro, perdón, marcado dun lado nin do outro. Por lo tanto, formas de saúdo que tedes por aí. Máis cousas que nos din por aquí. Boa tarde dende Cuntis, Pontevedra, de normal en Pamplona, grazas ao apagón seguimos na aldea unha semaniña máis. Pois precisamente o que comentábamos anteriormente, non? Fixadevos que, pois María Jesús, saudámoste dende aquí, dende cerca, eu saúdote dende Vigo neste caso, e saúdos para Cuntis, efectivamente tamén na provincia de Pontevedra. Hoxe estás un pouco desprazada, pero conectada aquí a través tamén da pantalla. Máis cousas que nos din. Chámome Guillerme, son brasileiro, quero escribir mellor en galego, ler poesía e literatura, e a min interésame tamén ler xornais e escoitar grabacións en galego. Pois fíxate, Guillerme, perdón, este pode ser ese lugar onde poidas atopar un pouco de luz con respecto a estas tres cuestións que comentas. A primeira, quero escribir mellor en galego. Vemos que tes dominio do galego porque estás escribindo perfectamente en galego. Sabemos, ademais, que neste caso as nosas linguas comparten, ademais, moitos trazos gramaticais e léxicos e demais, polo tanto, vaiche ser moi doado. E, por outra banda, sempre na última parte da clase, antes da transición, non? A parte do coloquio, a esta na que estamos aquí, en na que interactuamos a medida do posible, non? Sempre antes desta parte hai unha diapositiva, un recuncho, non, da presentación que é unha recomendación. Xa fixemos algunha recomendación sobre algún libro, fixemos algunha recomendación sobre o programa que vos dicía hoxe, e como os dicía antes, eso é un recurso, calquera programa, podcast, audio, libro, o que queirades, calquera elemento, calquera grabación que escoitedes en galego vai vos servir sempre para afianzar coñecementos, non só en temas de prosodia, que sabedes que cambian moito as curvas melódicas, por exemplo, dun idioma a outro, non só para adquirir algúns fonemas que poden ser máis complicados, como envelar, cando falamos de unha, no canto de una, por exemplo, ou outros fonemas como poden ser o xe, cando falamos de Xaquín, por exemplo, mesmamente, non? Que son normalmente os que máis problemas nos dan. No meu caso,
no meu caso, podedes acceder a unha variante dialectal moi pouco marcada, en realidade. Eu pertenzo á área pontevedresa, como vos dicía antes, pero é certo que o meu galego está puramente influído pola normativización, polo galego normativo, e polo meu traballo, pois, ao final vaise descafeinando, non? De algún xeito, ese galego que aprendes na casa, que ten 7 vogais, do que falaremos posteriormente, que ten unha prosodia diferente a que eu podo ter agora, e a verdade é que este proceso de normalización do que falábamos tamén na parte de lingua e sociedade, xusto na sesión de hoxe, ten, bueno, pois os seus prós, obviamente grandísimos, pero algúns contras tamén. E un dos contras é que moitas veces o que atopamos é unha homoxeneización das variantes dialectais, neste caso, unha normativización do galego, non? Tamén das persoas que aprenderon galego de forma dende os seus pais ou nais e as súas aboas e avós, e aínda así a normativización pois afecta directamente a isto. No meu caso, ao acceso á lingua galega, que pode que vos interese ou pode que non, pero para que vexades tamén un exemplo, non, do que pode acontecer, a min o idioma que mo transmitiu foron os meus avós, esencialmente os meus avós paternos. Entón, eles sí que falaban unha variante do bloque occidental marcadamente da área pontevedresa, con todos os seus trazos dos que xa falamos aquí. Meus pais tamén a conservan, pero pois por influencias de outras falas, de enfrontarnos a fala normativa, digamos, con asiduidade, por movernos probablemente no meu entorno universitario, docente e demais, pois estas variantes vanse descafeinando. Polo tanto, dicía que podedes acceder a galego oral pola miña parte, pero non vades acceder a unha variante dialectal marcada, non? Que cando si ao mellor, pois, podedes velo en outros repositorios, vídeos, grabacións e demais. Temos máis cousas, dinme por aquí. Pásame un comentario. Ola, recén os atopo, dinnos por aquí, deixademe poñer as gafas. Recén vos atopo, meus pais eran galegos, non o falo aínda, nin o escribo, pero comprendo perfectamente, comenzarei a seguirvos e moitas grazas por estas clases. Ola, Mardelicio, eu traducinte, así tomeime un pouco a licenza de traducir o que nos enviabas, pero encántame que nos saúdes, non sei dende onde nos falas. Agora xa sabes que nos atopamos aquí nesta franxa horaria e, ademais, podes acceder precisamente a eses contidos anteriores a través das grabacións e dos materiais que tedes para descargar vos. Con todo, algo que hoxe non vos dixen, pero que sí que vos digo de forma asidua. Se tedes calquera dúbida con algún material anterior, con algunha cuestión de gramática, con algunha cuestión de lingua, sociedade, de vocabulario ou calquera outra que se vos ocorra, podedela traer precisamente a esta parte de coloquio e poñémola traémola como tema de debate neste caso. Non sei se temos algún comentario máis. Outro comentario, va. Estas clases encántanme. Aprendo galego. Estas clases encántanme, aprendendo algo novo cada semana. Pois moitísimas grazas polo feedback que nos das. Alégrome que teñades a percepción de que aprendedes algo novo cada semana. Supoño que xa sabedes que este curso afortunadamente se vai alongar no tempo, polo tanto imos estar moitas semanas aquí compartindo este pequeno espazo, así que creo que imos ter a oportunidade de tocar, aínda que sexa de forma pois lixeira en algúns puntos, pero de tocar moitas cuestións relacionadas precisamente coa lingua e coa sociedade galegas. Non só coa actualidade, senón tamén explorando a tradición, como facemos tamén a través destes vídeos que vos traemos aquí cada tarde, sobre todo cos que inician, non, estas aulas dos martes. Outro comentario por aquí. Pontevedra é boa vila, dá de beber a quen pasa. Efectivamente, a Fonte da Ferrería é San Bartolomeu na praza, non? Isto é parte dunha copla tamén tradicional que nos traen por aquí esta tarde, e seguro que tamén coñecedes moitísimas coplas tradicionais que o mellor pois vos transmitiron as vosas nais e pais, avoas e avós, as vosas non sei, persoas de referencia con coñecemento da tradición galega e demais. Todas estas
todos estes coñecementos populares, non? Hoxe en día, pois, temos bastante sorte de que xa están recollidos, xa están arquivados, gravados, fixadevos en todas estas recollidas que temos tradicionais, non? Que temos aquí como que dan inicio ás nosas clases dos martes, iso é patrimonio, non? Cultural, tradicional galego, pero todas estas outros saberes populares que vos traedes por aquí, como este retrouso que nos traían agora mesmo, pois tamén viven de algunha forma ou mantéñense ou perviven, mellor dito, en cada persoa que os coñece e que os transmite. Así que non sei se o tedes en conta tamén a hora do voso día a día, pero todas estas cuestións galegas, non, relacionadas moito coa vida aquí ou co modus vivendi, mellor dito, de Galicia, tamén é algo que podedes transmitir alá onde vos atopedes para internacionalizar aínda máis o que é a lingua, a cultura e o vivir en Galicia de alguna forma. Algún comentario? Vamos ver outros comentarios de Facebook, a ver... Inés Cabral, dinos... Casas. Podemos ver a casa de Rosalía de Castro, vale, e Inés Cabral di tamén, gústame ler o Lápis do Carpinteiro. Pois mira, recomendación tamén bibliográfica, o Lápis do Carpinteiro, creo ademais que podedes acceder a él de forma aberta xa. Senón, seguramente, en todas as librerías, non, en todas as bibliotecas que teñades probablemente nos centros galegos, nas casas de Galicia e demais, podedes probablemente acceder a este volume. A verdade, é unha moi boa recomendación bibliográfica, eu aquí fareivos outras, pero esta é unha das clásicas, non? De algún xeito que tamén vos recomendo moitísimo. Por certo, o autor do Lápis do Carpinteiro é Manuel Rivas, é un escritor de literatura galega actual, pois moi bo, moi famoso, galardoado tamén con moitos premios e que ten moitas obras moi recomendables. En concreto esta tamén o é, e seguro que podedes acceder a un volume en galego en calquera biblioteca, por exemplo. En esta liña, preguntábasnos tamén Inés, perdón, se podedes ver a casa de Rosalía de Castro. O certo é que se te refires a ese programa de Vai a Casas que vos suxerín que vos suxería unha última das miñas diapositivas, direivos que non estou segura. É certo que a Casa Museo agora de Rosalía de Castro, que se atopa en Padrón, si que é unha visita que podedes facer se visitades Galicia, neste caso en concreto, se visitades Padrón, podedes facer a visita ao museo á casa de Rosalía de Castro. E aí, pois, podedes ver a casa, está en perfecto estado de conservación, xa vos digo, agora é unha casa museo, e moi preto tamén tedes outro punto de interese, neste caso sobre Camilo José Cela, que é un escritor xa máis vinculado, non, de alguna forma, á literatura española, está a poucos metros, a poucos centos de metros. Neste caso, pois, en Iria Flavia, máis preto, neste caso, de Santiago. Descoñezo, a verdade, se podes ver a casa de Rosalía de Castro neste programa, pero probablemente, se visitas Galicia, probablemente pases por Santiago de Compostela, recomendoche que fagas unha parada uns kilómetros antes para poder vela. Non só iso, senón que a casa de Rosalía de Castro, agora que tamén falamos de literatura, é un esteario, non, dunha obra de literatura galega, de narrativa galega actual, que non vos vou facer spoiler porque vola vou recomendar en algunha sesión que me veña máis a caída o tema, e que me parece unha obra fascinante e acontece precisamente nesa contorna de Santiago de Compostela, Padrón, Casa de Rosalía de Castro, as Torres do Oeste de Catoira, fai tamén un percorrido pola contorna galega, sobre todo deses arredores, non, de Santiago de Compostela, que pode ser tamén moi interesante velo con ollos dende fora, non só dende a propia Galicia. E temos máis comentarios? Dinos os últimos, se o facemos polo tema cultural e gastronómico e musical, no meu caso, dentro do Lar Galego de Pamplona, que este ano cumpre 75 anos de historia. Dinos María Jesús Rodríguez, pois fantástico que teñades estes espazos de
de compartir lingua e culturas. E xa para pechar, chámome Leandro, son de Córdoba, Argentina, moitas grazas pola oportunidade. E recoméndanos, Laura, ver na TVG o programa Atrápame se podes, é un reality con 5 persoas que compiten en cultura, costumes e puntos de interese de Galicia. Tamén vos recomendan, por Facebook Made in Galiza, que tamén é moi bo. Pois calquera programación destas as que poidades acceder, ademais de xeito aberto, vai ser non só un excelente recurso de entretemento, senón que tamén vai ser un excelente recurso que vos vai axudar coa lingua galega neste caso e tamén coa cultura e a forma de vivir aquí en Galicia. Sen máis, acaba este noso tempo, aquí temos que pechar a sesión de hoxe. Moitas grazas por acompañarnos unha tarde máis, que teñades moi boa semana e esperamos vernos de novo o vindeiro martes. Ata logo!